Que tal? Boas tardes. Mañá pasará a disposición xudicial o home que presuntamente acoitelou a seu pai no lugar de Vixán, en Ribeira. A vítima está ingresada no Hospital Clínico de Santiago, onde entrou en estado crítico. Agora, o seu pronóstico é reservado. Parece que a agresión se produciu durante unha discusión familiar que comezou na casa e acabou na rúa. Estaba ali arriba e acabou aquí o corpo del. Bueno, ele ainda está vivo, pero está moi grave, diz que. E estaba o home aí tirado, logo ven a ambulancia, aí o estuveron axudando, sin máis. E no Parque Rosalía de Castro, de Lugo, imaxes como as que van ver volvéronse a norma cada fin de semana. O lugar é punto habitual para a celebración de botellóns que deixan numeroso lixo e restos. O persoal da cafetería do lugar vese obrigado a limpar en ocasións durante varias horas e, como poden imaginar, xa están fartos. Veñen pa aquí, teñen sillas, teñen mesas, teñen cuberto cando chove, e como nadie lles dice nada, pois aquí se monta o botellón. O botellón que antes montaban noutros sitios, agora montamos aquí. Da igual que recolla as mesas, da igual que recolla as sillas, eles collen as cousas e poñense aí cómodamente. Problema, que non recollen. Xa son 300 os usuarios e usuarias que se uniron á demanda colectiva contra Audasa despois de que o Tribunal Supremo obrigara a concesionaria a devolver as peaxes cobradas durante as obras de ampliación da ponte de Rande. A Xustiza considera que Audasa actuou de xeito abusivo. Por iso a Asociación de Consumidores en Colectivo solicita que se execute a sentenza. Iniciar una demanda de ejecución colectiva para que todos los afectados puedan recuperar el importe de lo pagado de forma indebida y sobre todo los intereses. Comezamos este Galicia Noticias en Lugo. Unha persoa morreu nun accidente de tráfico que se produciu de madrugada na estrada que une Lugo con Portomarín. Foi o seu paso pola parroquia de San Xoán do Campo, no termo municipal de Lugo. A vítima é o condutor do vehículo, un home de 31 anos. O fatal accidente produciuse ao sair da vía o coche no que viaxaba, que acabou emborcando. O persoal sanitario confirmou o falecemento da persoa xa no lugar do accidente. Se conducen, seguro que algunha vez lles pasou ir conducindo e de repente notar que o sol dá de cheo nos ollos. Non vemos, temos que frear ou incluso apartar a vista da estrada. Isto pode resultar moi perigoso porque o cegamento solar pode reducir a visibilidade ata nun 90% durante segundos. A máis de sinónimo de bo tempo, o sol tamén pode converterse en inimigo invisible para quen conduce. Esta recta, ahora, ao atardecer, é moi peligrosa. Mira, aí atrás atropellaron aí a un e atropellou-no en primeira velocidade, moi a modo, porque ponse o sol daquel lado que deslumbra, a veces nin o parasol chega. Segundo a DXT, o cegamento está presente en ata un 5% dos accidentes con vítimas. En Galicia, os meses de outono e inverno son especialmente críticos. Un momento a pupila non se adapta ao cambio de luz, tarda, pois, un pouquiño, uns segundos en adaptarse ao cambio de luz, son momentos que levamos, entre comillas, unha ceguera. Imos cegos conducindo. Entonces, eso é moi peligroso. E si, sobre todo para xente como a min, que vamos máis maiorciños. Independentemente da idade, a prevención é a mellor forma de protexernos. Sobre todo, moita precaución, reducir a velocidade, protexerse cos parasoles e cas gafas, e aumentar sempre a distancia de seguridade. Sempre, isso é importantísimo porque en caso de ter que facer unha frenada de emergencia, ter margen para poder deter o vehículo e non colisionar co vehículo que nos precede, que levamos diante. Porque na estrada, cada segundo conta. Os coches incendiados que precisaron da intervención dos bombeiros duplicáronse na comarca do Barbanza. Nos 2 últimos anos, os bombeiros de Boiro apagaron 25 vehículos que prenderan lume.
A posibilidade de que o coche se nos incendie en marcha é unha preocupación que aumenta entre os galegos, segundo a Organización de Consumidores. Con todo, desde o colectivo aseguran que esta maior inquietude non supuxo un aumento de reclamacións. Datos de carácter estadístico máis oficial que dispoñemos a nivel internacional poñen de manifesto que os vehículos eléctricos non é que teñan problemas derivados ou que podan acabar en un incendio nunha porcentaxe maior que os vehículos de combustión. De feito, a ratio parece ser bastante inferior. A realidade é que nos últimos tempos sí son quizáis estes modelos de vehículos os que están chamando máis a atención, pero quizáis polo feito da dificultade para poder poñer fin a ese lume, de poder apagar ese lume no caso de que se provoque. Na comarca do Barbanza, os vehículos incendiados que fixeron necesaria a intervención dos bombeiros duplicáronse. Nos 2 últimos anos, os bombeiros de Boiro apagaron 25 coches que prenderan lume, a maioría de combustión. Que neste último ano sí que notamos un incremento de incendios en vehículos nesta zona, sobre todo nas intervencións que temos nós, pois casi máis de duplicouse o número de intervencións con respecto a incendios en vehículos. Os eléctricos polo de agora son unha minoría, e o resto de vehículos, pois xa che digo, teñen problemas de motor, problemas eléctricos. A ver, habitualmente sí son coches con antigüedade, con varios anos de antigüedade, pero polo menos na nosa zona xa tivemos algún caso este ano con coches recén saídos do concesionario. Que hai que facer neste tipo de casos? Tentamos aminorar a velocidade, sinalizar o mesmo, retirarnos hacia o arcén, aí apagamos o vehículo e saímos do mesmo. Se nun primeiro momento vemos que o incendio é pouco, temos un extintor a man, pois con todas as precaucións do mundo intentamos apagalo, pero se sabemos que non, xa nos alexamos directamente e chamamos os servicios de emerxencia. Cun parque móvil embellecido cunha antigüidade media por riba dos 16 anos, ter a punto mantemento pode evitar sustos. As chuvias dos últimos días están afectando o suministro de auga na comarca de Valdeorras polo arrastre da cinsa dos incendios. Que situación se está vivindo aí, Xoel Rodríguez? Pois unha situación certamente complexa que obriga, por exemplo, a concellos como este da Rúa a tomar medidas como pechar directamente a entrada de auga a algúns dos depósitos para evitar que esa cinsa se deposite no seu interior. Unha cinsa que chega aínda a algúns núcleos desta comarca e por iso moitos veciños se ven na obriga de acudir aos supermercados para mercar auga embotellada ou mesmo desplazarse hasta o pabillón, por exemplo, daqui da Rúa para poder asearse. Outro dos concellos que está afectado é o de Vilamartín de Valdeorras. Ali foi necesario adoptar restriccións preventivas no uso da auga para o seu consumo humano ou tamén, por exemplo, para os electrodomésticos. Dende os concellos desta comarca de Valdeorras piden axuda ao resto de administracións para tentar atopar unha solución antes de que cheguen máis choivas durante este outono. As baixas moi sucia, aí no río vas, ou sea, os manantiales que baixan de por aí por río, eso baixa sucia. Está todo queimado, entonces agora pois ao chover baixa arrastra e ven aos depósitos, entonces pois claro, non é fácil tela como había que tela. Aquí catan de ali, catan de lá, pero claro, ardeu por todos os sitios, entonces non vai ser fácil que veña ben todo o inverno. Seguimos pendentes dese coitelamento que se produciu onte en Ribeira, no lugar de Vixán. Lembramos que un home coitelou presuntamente a seu pai. O presunto agresor pasará mañá a disposición xudicial. Paula Cantelar. Sí, Chus, nestes momentos o detido permanece nesta comisaría da Policía Nacional de Ribeira porque se espera que pase mañá luns a disposición xudicial segundo fontes xudiciais do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Pero efectivamente os feitos remontanse ao día de onte, en concreto ás 2:30 do mediodía nese lugar de Vixán, na parroquia de Carreira, aquí no concello coruñés de Ribeira. Nese momento, nunha vivenda na que se atopaban un pai duns 57 anos e o seu fillo duns 25 aproximadamente, comezaron unha discusión que rematou co proxenitor coitelado polo seu propio fillo en varias ocasións. Logo, esta discusión pasou ao exterior da propia vivenda durante uns cantos metros, durante unhas cantas rúas dese lugar de Vixán. O pai foi ensanguentado ata chegar á rúa principal, onde rematou tirado no chan debido á gravidade das diversas puñaladas que recibiu por parte do seu fillo. En canto ao seu estado de saúde, sabemos que ten un pronóstico reservado, que está no Hospital Clínico Universitario de Santiago de Compostela despois de ser atendido en primeira instancia aquí polo Hospital Comarcal de Barbanza. O suceso ocorreu no lugar de Vixán, na parroquia ribeirense de Carreira, contra as 3 da tarde deste sábado.
Un mozo acoitelou presuntamente o seu pai en varias partes do corpo. Veciños próximos á vivenda da familia escoitaran balbordo pouco antes. Moito ruído, como se houbera como unha pelea, pero eu non lle fixen caso. O enfrontamento entre pai e fillo comezou supostamente dentro da casa e acabou na estrada. Estaba ali arriba e acabou aquí o corpo del. Bueno, ele ainda está vivo, pero está moi grave, diz que. A policía detivo o presunto agresor, que é maior de idade, nas inmediacións do lugar, mentres o ferido era trasladado de urxencia ao Hospital do Barbanza e máis tarde derivado ao Clínico de Santiago, onde chegou en estado crítico. Salín á calle, estaba o home aí tirado, logo ven a ambulancia, aí o estuveron axudando, e sin máis. Non podo dicir máis que non sei, porque esta xente nin siquiera a coñecía. Vivían aí de alquiler, son de Santiago, pero ningún veciño os coñecía ni nada. O presunto agresor permanece nos calabozos da comisaría de Ribeira. A veciñanza dunha aldea do concello ourensán de Punxín reclama o arranxo da estrada que dá acceso a esta localidade. O mal estado da vía, chea de fochancas, xa provocou varios reventóns de rodas. Por aquí é onde reventamos a roda, esas cousas Elsa amósanos o acceso á aldea de Figueiroa, onde vive un vial sementado de fochancas. A agua levou a grava que lle botaron, porque en realidad non bachean. E os coches van lanzando. Bueno, de feito, eu reventei unha roda e despois tuve que cambiar as dúas porque non me coincidían. A salida tamén a Barxelas, aí tamén hai unha franja aí aberta que cando chove só parece un mar, paicheo. Para levar ao neno ao colegio teño que coller esta carretera todos os días e hasta indo despacio é peligroso. Aquí é mellor vivir pola cuneta casi que pola carretera, para esquivar os baches. O que lle pasou a ela, a miña muller tamén, tuve que cambiar as rodas, e así continuamente. Un perigo que se incrementa co mal tempo, a auga cobra as fochancas e dificulta aínda máis a circulación. A saída da aldea cara a San Amaro non está mellor. Moitos anos as raíces dos árboles levantadas e aí vas así facendo lombas pola carretera. Joaquín é un dos veciños que máis o padece. Os seus problemas de saúde obrigan a empregar a ambulancia a miúdo. Teño 10 vértebras que se fracturaron, entón, ao coller os baches que hai ahora mismo, cando me trae a ambulancia aquí, sempre estou pensando se o número siguiente, en vez de ser 10, van ser 12, 13 ou 14, vale? Quer dicir, é unha reivindicación de primeira necesidade o que se está pedindo, vale? Hola! Hola! Sabe o ben José María, leva preto dun ano repartindo o pan na zona. Está horrible, coa furgoneta teñes que ir a 20 por hora porque a primeira vez que viñe non sabía como estaba a carretera, reventei unha roda directamente. Cando chove, acumúlase auga nos buratos, fainse máis grandes, e cada vez é peor. Habría que reasfaltar isto, pero urxentemente. Dende o Concello de Punxín son conscientes, din, dos problemas de seguridade, da necesidade de arranxar o vial, pero están a buscar fondos, afirman, para poder acometer as obras. Xa lle lo contábamos en titulares, en Lugo, a veciñanza e o persoal da cafetería do Parque Rosalía de Castro denuncian a celebración de macrobotellóns no lugar cada fin de semana. Estes encontros nocturnos deixan vidros rotos, vomiteiras e outros refugallos que as encargadas do local están fartas de recoller a mañá seguinte. No Parque Rosalía de Castro de Lugo, imaxes como estas volvéronse a norma cada fin de semana. A cafetería do lugar converteuse nun punto habitual para a celebración de macrobotellóns que deixan vasos e vidros en recoller, así como mexadas ou vomiteiras que o persoal do local vese obrigado a limpar en ocasións durante varias horas. Veñen pa aquí, teñen sillas, teñen mesas, teñen cuberto cando chove, e como nadie lles dice nada, pois aquí se monta o botellón. O botellón que antes montaban noutros sitios, agora montamos aquí. Da igual que recolla as mesas, da igual que recolla as sillas, eles collen as cousas e poñense aí cómodamente. Problema, que non recollen. Dende a veciñanza da zona din subscribir as reivindicacións do persoal da cafetería. Aseguran que, ademais do importante volume de refugallos en recoller, os botellóns tradúcense en frecuentes berros a altas horas da noite e danos no mobiliario do parque, polo que eixa tempo pide unha maior protección do espazo. Mentres, dende a xerencia do local afectado, abogan pola intervención das forzas de seguridade ou o peche do parque en horario nocturno. Levámonos queixando moitísimo do tema do botellón no Parque de Rosalía, levamos moito tempo pedindo unha protección un pouquiño máis elevada do que ten ahora mismo, e, bueno, as imaxes xa o ves ti. É que pouco máis se pode decir. Nos o que queremos é que ou ben a policía o saque daqui, porque eu teño entendido que o botellón en Lugo está prohibido,
ou ben que cerren o parque. Hai queixas pola agresividade de algúns aparcacoches, os coñecidos como gorrillas, en espazos públicos de Ferrol. A veciñanza queixase de roubos e de rayadas nos coches e apuntan directamente a persoas que apareceron recentemente. Detrás, parece que hai un problema de drogas. Aquí, dalle hora. Dalle para adiante, sin medo. E cada vez que aparco sempre me ven a axudar. Eu tamén quero ter un detalliño con el de darlle unha monedita ahora. É a cara máis amable dos coñecidos como gorrillas, persoas que se gañan a vida nos aparcadoiros onde deixar o coche sairía gratis. El problema es ese, que no hay sitio por donde aparcar y vamos, la gente se aprovecha de las circunstancias. Por favor, para aparcar aquí. Se non estou aquí, non aparca nin a mitad. Certo, apuran o espazo ao milímetro porque aspiran a conseguir uns céntimos en cada praza ocupada, sen pedir, en teoría, só a vontade, pero na práctica, sobre esa vontade imponse a prudencia. Normalmente, decir, si encuentro sitios ya no da, pero prefiero darle €1 porque a lo mejor no le das nada y me raya el coche. Non sei, eu doulles algo para que non me rayen o coche ou calquer cousa e listo. Punto. Se traiga algo suelto, doulles o que me parece e se acabou. A veces volves agresivo, pero un mellor é porque me conoce, de verme, porque eu aparco moi a menudo aquí. Por las tardes me dicen que sí, que hay mucha pelea por la tarde, que tiene habido robos o en los coches o rayazos. Yo respondo por lo mío, por las mañanas, vamos. Detrás, unha realidade que dificilmente se pode agochar. Suelen ser toxicómanos, gente que está metida en droga. Eu coñezo porque pasa todos os días pola miña casa e sei a onde vai. Que teñen o eso, se van. Precisamente esas presas para conseguir o mínimo para unha dose o que provoca enfrontamentos, moitas veces incluso entre eles, cando algún con pouco oficio salta as normas non escritas. Se van respetando los turnos, hay quien lo respete, hay quien no. Yo estoy hasta la 1:30, luego viene otro. Van respetando, a mí me respetan el turno. Son anos de oficio, incluso décadas, e deixan claro que non mendigan, que só agradecen unha propina polos servizos prestados. Señora, bon día. Ya está. Xa son 300 os usuarios e usuarias que se sumaron á demanda colectiva contra Audasa despois de que o Tribunal Supremo obrigara a concesionaria a devolver as peaxes cobradas durante as obras de ampliación da Ponte de Rande. A Xustiza considera que Audasa actuou de xeito abusivo. Por iso, a Asociación de Consumidores en Colectivo está dando pasos para que se execute a sentenza. Os usuarios da AP9 que sufriron atascos durante as obras de ampliación da Ponte de Rande poderán reclamar a devolución das peaxes. Na súa sentenza, o Tribunal Supremo enumera con data, hora e punto kilométrico os 81 atascos graves que darán dereito á devolución das peaxes cobradas por Audasa. O Alto Tribunal considera que a empresa concesionaria actuou de maneira abusiva, xa que mantivo as tarifas, malia que o servizo non se prestaba en condicións normais de rapidez e seguridade. A Asociación de Consumidores en Colectivo prepara unha demanda de execución da sentenza a que xa se sumaron 300 afectados. Iniciar una demanda de ejecución colectiva para que todos los afectados puedan recuperar el importe de lo pagado de forma indebida y sobre todo los intereses, en torno al 20-25% a más de lo que se pagó en su momento por el importe del peaje. Os usuarios deberán demostrar que circularon pola AP9 nas datas e nos puntos kilométricos establecidos polo Tribunal Supremo e achegar os justificantes de pagamento. Todos aquellos que tengan el OBET, es cuestión de pedir a la entidad que le facilita el OBET el extracto bancario de los cargos de esas fechas o el extracto bancario de la tarjeta, lo mismo, pedirlo al banco y con esa documentación por parte del colectivo podemos presentar lo que es la acción de ejecución de esta sentencia. A Asociación de Consumidores en Colectivo prepara outra demanda conxunta a que poderán acollerse as empresas afectadas polos atascos durante as obras de Rande. Moitos galegos que viven próximos ou non tanto á fronteira con Portugal cumpren esta fin de semana cunha tradición de hai case 3 séculos, visitar a Feira de Santos en Valença do Miño, un mercado en que pode un atopar prácticamente de todo. Xoan Pereira.
Si será por aquilo de que máis vale unha feira que 7 mercados, en Valença do Miño manteñen viva a tradición de celebrar cada ano a Feira de Santos, que pasa por ser a nai de todas as feiras, un evento que ten case 300 anos de antigüidade e no que podemos atopar de case todo: roupa, calzado, pan, alimentos varios, produtos da horta, animais, ferramentas, etc, etc. Alrededor de 400 postos cobren cun mar de toldos o campo de Cerdal, o día grande o día 1, o propio de Todos os Santos, que se estende o día 2, unha boa xornada tamén de afluencia cando cadra en domingo, como o caso deste ano. Unha inmensa maioría dos clientes son galegos que teñen nesta feira unha cita imprescindible na súa visita a Portugal. Empanada, liscos, chourizo, cachuche, por suposto, castañas asadas son os produtos os que celebraron un magosto popular nas Nogais, un concello que leva 50 anos convidando á festa. En realidade son máis de 50 anos celebrando o magosto, pero hai xusto 5 décadas que aquelaron este bidón para as salas castañas, entón decidiuse que aquel magosto contase como primeiro oficial, co cal nas Nogais son uns profesionais organizando esta festa do outono. E fai 50 anos que se fai o magosto moi grande e co bombo de castañas. Este ano vamos a asar máis de 300 kilos de castañas. Xa veides, vistis por aí, que temos cachola, temos chourizo, temos empanada, temos panceta, temos touciño. A poucos metros do lume están todos os da brigada do concello cazoleando. Na casa non o facemos, pero aquí bueno, facemos o que podemos. A xente, pois, todos os anos queda contenta, así que... Saen as primeiras castañas, queiman, pero a ansia delas non nos deixa esperar ata que refríen. As castañas, moi ben. E o viño tamén. Ves de Segovia, non? Sí. Estes magostos por Segovia non se ven. No, ojalá. Ojalá, yo allí lo comento y todo el mundo quiere venir. Pois somos de Vigo, vemos facer unha ruta aquí a Devesa de Roqueira e ahora estamos aquí pois tomando unhas castañiñas aquí nas Nogais que prestan moito. Está a festa? Estupendamente. Axiña saen os liscos, o chourizo, a empanada, a cachucha e o pan, viño e auga, e xa está listo un magosto que poucos deixan pasar na contorna. Aquí non ven o que non quere, e aquí é popular todo. Boiro celebrou unha edición máis do Día da Bicicleta cun percorrido de 14 km por varias parroquias do concello. O obxectivo non é a competición, senón a reunión e promover ao mesmo tempo a bici para facer deporte e como medio de transporte. Medio milleiro de persoas coas súas bicicletas inscribíronse para participar no Día da Bici que se celebrou esta mañá en Boiro. Sí, é o primeiro ano. Inscribeunos a nosa filla e vimos eu o meu marido, a miña filla, o meu xenro e o meu neto. Toda a familia. Pero sí, a ver se nos acompaña o tempiño. Eu levo 11 anos no club e levo dende moi pequena. Así que a bici sempre foi a miña pasión. Por diante, un percorrido de 14 kilómetros, accesible para todas as idades a partir dos 6 anos e para todas as capacidades. Vai, cando lle apreta sí, pasa que non ten nin cambios nin nada, porque tiño outro mellor, pero rompeume. Pero a pasión pola bicicleta, ver o que os nenos disfrutase un. Me gusta mucho. Hoy venimos a hacer un paseo en bici. É un día diferente para divertirse en familia en que o importante é participar, porque hoxe non toca competir. Porque me gusta na bici. Empezou fai un ano no Club Barbanza, é verdade que, sentímonos moi acolledores con eles. Empezou a competir, gustoulle, e a gustarlle, pois, meteunos a todos un pouco no bici para acompañalo. Cada canto máis despacio vayamos mellor para min, que teño 74 anos. Ademais dunha xornada de diversión e convivencia, tamén se pretende fomentar o uso da bici como medio de transporte. Para iso estamos ampliando tamén os carriles bici aquí no noso concello e o seguiremos facendo. Estamos traballando en proxectos con beirarrúas novas e máis carril bici para poder chegar desde Caraboto a Cabo de Cruz, todo con seguridade por carril bici. Esa é a nosa idea. O paseo rematou o mediodía co sorteo de material deportivo despois de que o pelotón pasase por Escarabote, Cabo de Cruz e Exipto. A aplicación de citas máis coñecida e descargada do mundo xa está dispoñible en galego. Tinder acaba de incorporar a nosa lingua os 60 idiomas que emprega. O sumalo galego, Tinder pretende fomentar a equidade lingüística e ser unha aplicación accesible a máis persoas dun xeito máis auténtico.
A aplicación de citas máis grande do mundo segue medrando e acaba de incorporar 11 novas linguas, entre elas a galega. Sí que noto que aínda hai un montón de apps que non están en galego e eu, por exemplo, que teño móvil en galego, por defecto cámbianseme o inglés e non me gusta nada, entón, bueno, paréceme ben. Todo o que se pode empregar en galego sempre é unha boa noticia. Creo que o galego está ben que se amplíe a todos os ámbitos e pois si este é un caso máis, pois sempre está ben. Non atopamos os usuarios confesos de Tinder entre os galegos. Non, pero sabemos de xente que sí. Non nos fai falta. Hemos atontados todo con las aplicaciones, no hemos perdido la frescura que había antes, no sé por qué. Me da pena porque va la sociedad a un lugar que no sé dónde narices vamos. Porén, Tinder asegura que os seus usuarios galegos poderán agora vivir a experiencia das citas na súa propia voz e de xeito máis auténtico, chateando e navegando na súa lingua materna. Se te podes mover na túa lingua, sempre vais ligar mellor, non? Claro, aparte o acento galego é moi bonito, é moi atractivo. Hai moita xente que fala galego e non só castelán, e xente tamén de Galiza ten que ligar, o sea que... Está moi ben, ademais que este o galego presente en todas as plataformas e pois moi ben que está presente en Tinder tamén. Tinder está presente en 190 países e dende o seu lanzamento deu lugar a máis de 100.000 millóns de coincidencias entre os seus usuarios, revolucionando o xeito de coñecer xente. Rematamos nos minutos, comezará o telexornal. Antes, quedan con Ana Cilia Vázquez e a información do tempo. Ben, pois falamos dunha xornada fresca, as temperaturas máximas durante esta tarde van ser moi modestas, sobre todo nesas áreas do interior. Veremos agora os valores, e falolles tamén das temperaturas que tivemos durante esta madrugada e comezamos a rexistrar xa nas estacións de EMET e de Meteo Galicia pois eses valores que nos falan claramente desta estación con temperaturas xa moi baixas, tanto na área da Baixa Limia, por exemplo, como nas zonas de montaña. Pois aí poden ver, Xinzo de Limia, caeron os termómetros ata 1,5 grau durante esta madrugada. En Carballeda de Valdeorras ou na Veiga, onde son zonas onde esas estacións están en altura, temos 2 graus na Veiga, 1,6 e até aí baixaron en Carballeda de Valdeorras. Baltar, volvemos ao sur da provincia de Ourense, 2,7, Pedrafita do Cebreiro, onde as temperaturas baixaron ata 2,8 durante esta noite. Serán unhas temperaturas que comezaremos a ver de xeito máis habitual xa a partir de agora. Veremos agora que vai pasar pola tarde. Falaballes de temperaturas, pois seguimos falando de Lugo con esa máxima de 15 graus e vemos Ferrol, Coruña ou Vigo con eses valores entre os 18 e 19 graus. O certo é que con respecto a onte, nesa liña do litoral, as temperaturas durante esta tarde non amosan moito cambio, será máis no interior. Vémolo agora. Será unha tarde con nubes e ademais con esas orballescadas especialmente máis pesadiñas no interior da provincia da Coruña, entrarán empurradas por esa circulación de oeste pola ría de Murosnoia, tamén pola ría de Vilagarcía, irán indo incluso ata a Terra Cha, no interior da provincia de Lugo. Tímidos claros no sur da provincia de Ourense e tamén nesa liña do litoral da provincia da Coruña, onde ese suroeste de intensidade intermedia axuda a limpar un pouquiño o ambiente. E aquí temos esas temperaturas nesas áreas do interior, como lles comentaba, 13 graus na Pobra de Tribes, 13 tamén en Ríos, temperaturas en Monterroso que non han subir dos 14 graus ou 15 no Carballiño. Como ven, son valores en contraste con esa liña do litoral que lles decía, falamos aí de 18 graus en Cambados ou 18 tamén en Miño. Vemos agora logo como vai ir esa evolución no resto da semana e a recomendación é que aproveiten a xornada do luns se poden, porque será unha xornada de ceo aberto, tranquila, con esas néboas pola mañá. Esa circulación de sur vai entrar, vai facer que entre esa nebulosidade dende primeira hora na Costa da Morte e as temperaturas mínimas descenden. Iso si, a mañá será aínda máis fresca ca a doxe. E veremos pola tarde como esa circulación de sur vai ir aumentando lixeiramente e con ela tamén vai ir traendo máis nubes que van quedar pegadas e estendéndose ata as rías baixas. No interior nubes altas, zonas de montaña, ceo despexado e aí ven sen vento na mariña, con unha circulación moi frouxiña e máximas lixeiramente en aumento. Esa sería a xornada de descanso. A última hora do luns entra unha banda de precipitación pola parte máis oeste da comunidade, comezaría xa a precipitar, quedaría esa chuvia durante a madrugada e xa falaríamos de avisos por malamar, aviso por refacho forte e aviso tamén por chuvia, unha chuvia que vai quedar prendida no interior da provincia da Coruña, na parte oeste-suroeste da Coruña, desa área do litoral e nas rías baixas, onde as acumulacións ali van ser máis importantes. E será durante toda a xornada. No interior vai haber tamén precipitación, vai chegar
chegar esa fronte, pero un poquinho máis desgastada, e o que tenemos en xeral será moito vento, será unha xornada moi ventada por ese sur. Unha surada que vai ir aumentando a súa intensidade na Costa da Morte de cara á tarde, sumando máis a acumulación de precipitación e esa chuvia que vai seguir repartida por toda a comunidade, sempre descansando algo máis na área da Mariña en terras de Valdeorras e no macizo ourensán. Iso martes, e chegamos ao mércores en descanso, seguinte liña de precipitación, sobre todo pola mañá, acompañada por ese vento do suroeste, con precipitacións intensas en xeral en toda a comunidade, máis na provincia de Ourense e na área do litoral, que aí han entrar por esa banda, e teremos pola tarde pois esa inestabilidade que virá acompañada probablemente, e máis probablemente nesa área do litoral, por algunha treboada, posibilidade de algunha treboada, caen as temperaturas, e ese vento que continuará sendo intenso, veremos como vai ir virando máis a oeste, nesa fachada máis atlántica, e continuará a suroeste forte na área da Mariña. De seguro que na xornada do mércores tamén teremos activos algún aviso. Así que a recomendación é que hoxe se poden gocen deste sol porque vai vir, tamén da xornada do luns máis vendo abrente, porque a última hora o luns contaremos xa con precipitación polo menos pola liña do litoral. Quedan xa co telexornal.